O ribadumiense Rafael Louzán, novo presidente da Real Federación Española de Fútbol. O actual presidente da Federación Galega impúxose nas votacións o máximo responsable da Federación da Comunidade Valenciana e logo da retirada da candidatura do presidente da Federación Extremeña. Louzán está condenado a 7 anos de inhabilitación por prevaricar cando era presidente da Deputación de Pontevedra, unha medida que recorreu ante o Tribunal Supremo. Que tal saúdos, o Tribunal Supremo vai abordar ese recurso o vindeiro 5 de febreiro. De contado, imos con máis datos, antes titulares. O alcalde de Caldas deixará nos vindeiros días o bastón de mando do municipio. Juan Manuel Rey anunciouno precisamente no día no que se fan 18 anos dende a súa chegada ao cargo. Jacobo Pérez Gulín converterase previsiblemente no novo alcalde de Caldas. Multitudinaria manifestación contra a macrocelulosa de Altri en Palas de Rei, un proxecto que podería ter tamén o seu impacto na Ría de Arousa. Máis de 100.000 persoas, segundo a organización, percorreron este domingo as rúas de Santiago baixo o lema "A Xunta non pode calar todo un país, Altri non". A marcha foi convocada pola plataforma Ulloa Viva e a plataforma en defensa da Ría de Arousa. Curas contra gardas civís en Boiro. Estamos a falar dun partido de fútbol entre os sacerdotes e os axentes da Benemérita, un encontro amigable con fins solidarios a favor de Cáritas. Xa lles adianto que a axuda divina desta volta non serviu para meter goles porque a Benemérita acabou impoñéndose por un contundente 5-2. Iso sí, todos satisfeitos logo de recadar 4.500 euros. En Ribadumia xa está metida de cheo no Nadal con varias actividades destacadas no seu programa. Unha delas é o Carnadal este venres, no que convidan a toda a veciñanza a disfrazarse. Este ano, ademais, a cita vai incluir unha exposición de coches decorados de Nadal da man da Asociación Salnés Racing ou tamén a visita de Papá Noel. Asuntos que lles contamos aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Multitudinaria manifestación contra a macrocelulosa de Altri en Palas de Rei, un proxecto que podería ter tamén o seu impacto aquí na Ría de Arousa. Máis de 100.000 persoas, segundo a organización, percorreron este domingo as rúas de Santiago baixo o lema "A Xunta non pode calar todo un país, Altri non". A marcha foi convocada pola plataforma Ulloa Viva e a plataforma en defensa da Ría de Arousa. Segundo indican, a mobilización foi tan multitudinaria que a organización viuse na obriga de baleirar a Praza do Obradoiro en 2 ocasións e dar lectura ao manifesto tamén 2 veces. Din que se trata dunha manifestación histórica á altura da do ano 2002 contra a xestión da catástrofe do Prestige. Exixen á Xunta que paralice a instalación desta planta de fibras textiles, acusando ao goberno galego de poñer en perigo sectores clave da economía da comarca da Ulloa e da Ría de Arousa. Creen que a instalación en Palas deste proxecto, impulsado por unha empresa portuguesa, pon en serio perigo o sector primario da comarca do Ulloa e tamén outros como o turismo. No caso da Ría de Arousa, o sector do mar apunta que a apertura de Altri en Palas suporía un golpe definitivo á productividade da ría, poñendo en risco milleiros de postos de traballo. Na movilización participaron medio cento de colectivos e asociacións e tamén representantes políticos, entre eles a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, ou a vicevoceira do Grupo Socialista no Parlamento Galego, Lara Méndez. A AMPA do Colexio Santa Irene de Porto do Son mobilízase para conseguir a xestión pública do comedor escolar. Piden ao equipo directivo do centro que apoie a súa solicitude de traspasar o servizo á Xunta, posto que sería moito máis económico para as familias. Os pais do CEIP Santa Irene de Porto do Son concentráronse este mediodía ás portas do colexio exixindo o traspaso da xestión do comedor á Xunta de Galicia. A AMPA asume dende o curso pasado o servizo cun custo moito máis elevado que se fose público, posto que ademais o prezo do menú as familias deben aboar o pago do monitor. Malia que a Xunta amosou a súa disposición de asumir o servizo, os pais topáronse coa negativa do centro. Nós collemos xa fai o curso pasado o comedor pola AMPA, porque era unha necesidade que os pais pedían, pero sempre cara ao seguinte ano de que fora pola Xunta. O ano pasado solicitamos a Xunta e non tuvemos o cole a favor.
É verdad que nos dixeron desde a Xunta que chegamos cando os orzamentos estaban finalizados, pero que sin a axuda do cole que non íbamos a poder. Este ano tuvemos máis reunións ca directora, que foi a persona que pudemos falar de representación do cole, tuveron un consello escolar e volveron a votar en contra, aínda que hai profesores que se estuveron no seu claustro ou que votaron a favor, que non é que todos estean en contra, pero sí a maioría. E entonces non podemos máis porque así temos que pagar a comida e o monitor e pola Xunta é moito máis asequible porque o monitor nunca se paga e despois págase por renta. Segundo os pais, as dificultades de conciliación do profesorado, que debería realizar quendas para atender o comedor, é o principal motivo para que o claustro rexeitase a súa petición. Nos falamos ca representante do cole, que neste caso é a directora, e ela díxonos que a súa conciliación, por riba de todo, é que non estaban de acordo co comedor. Foi os motivos que nos deron conciliación deles por riba da conciliación dos pais do cole. Na actualidade, o comedor conta con aproximadamente 24 usuarios, número que podería ampliarse no caso de establecer tarifas máis asequibles. De non ser así, o servizo corre o risco de desaparecer. Hai algúns que van eventuales e outros todos os días e hai máis ou menos sobre 24 nenos anotados no comedor. Pero bueno, sabemos que hai nenos que si fora pola Xunta notaríanse máis, porque hai a xente que é moi caro, porque é moi caro, e despois o ano pasado tuvemos uns nenos que sabíamos que necesitaban e tuvemos que mandar para fora porque non puderon pagar e tuvemos que facernos cargo dese pago, que na Xunta sí que non pasaría. E dúcias de persoas concentráronse ás portas do Hospital do Barbanza para denunciar o incremento das listas de agarda. Denuncian que os datos publicados polo Sergas son ficticios, posto que non se contemplan as citas para revisións que acumulan esperas de máis de 2 anos nalgunhas especialidades. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza reclama transparencia nas listas de agarda. Con esta concentración celebrada a mediodía ás portas do Hospital do Barbanza, denuncian que Sanidade maquilla as cifras reais, posto que as listas tan só se elaboran coas primeiras citas, sen ter en conta as segundas para revisión. Cando teñen que maquillar as listas de espera de primeiras e a costas das segundas. Entonces, o que non pode ser é que en algunhas especialidades como traumatoloxía a primeira sea en un tempo que podemos asumir, pero que se o médico me pide unha proba, me pon un tratamento e me dice que me quere ver en 6 meses, tarde 2 anos en verme nunha revisión, porque iso fai que o sistema non funcione, non? Esta concentración ven precedida dunha campaña de recollida de sinaturas. En febreiro entregáronse máis de 3.200 firmas. En outubro solicitouse unha xuntanza coa xerencia sen recibir aínda resposta. En outubro entregamos por escrito unha solicitude para que a xerencia se reunira con nós para falar deste tema e tampouco temos resposta, nin as sinaturas de febreiro, nin a solicitude de reunión de outubro. Por eso estamos aquí. Queremos recordar que hai pacientes de trauma que levan casi 2 anos esperando por unha revisión, que hai pacientes de ginecoloxía que levan desde febreiro esperando por unha revisión, que hai pacientes de interna que levan 2 anos esperando por unha revisión, que hai pacientes de endocrino, de ollos, de psicoloxía de adultos esperando máis de 6 meses por unha revisión. Ademais das demoras para as citas con especialistas, os manifestantes lembraron a precaria situación da atención primaria, con casos como do Centro de Saúde de Aguiño, actualmente sen médicos. Ahora, Dios, non temos ningún. Tiñamos un pediatra, hai uns anos que o sacaron, e agora queren que quedemos sen centro médico. Eu non vexo por qué. Nós necesitamos un médico en Aguiño, porque a población triplicouse ou máis, así que necesitamos xa 2 médicos como mínimo, e tiñamos un auxiliar de enfermería e solamente temos 2 enfermeros, e necesitamos iso. O ribadumiense Rafael Louzán, novo presidente da Federación Española de Fútbol. O actual presidente da Federación Galega impúxose nas votacións o máximo responsable da Federación da Comunidade Valenciana e logo da retirada da candidatura do presidente da Federación Extremeña. Louzán está condenado a 7 anos de inhabilitación por prevaricar cando era presidente da Deputación de Pontevedra, unha medida que recorreu ante o Tribunal Supremo, que vai abordar esta cuestión o 5 de febreiro.
Partía como gran favorito e as quinielas cumpríronse. Rafael Louzán foi elixido novo presidente da Real Federación Española de Fútbol. O ribadumiense de 57 anos impúxose nas votacións. A súa candidatura xa viña avalada por ter aportado o dobre dos avais precisos para presentarse. Na carreira pola presidencia había 3 aspirantes, pero a última hora retirouse un deles, Sergio Merchán, presidente da Federación Extremeña. Así que o actual presidente da Real Federación Galega de Fútbol enfrontouse só á candidatura de Salvador Gomar, responsable da Federación da Comunidade Valenciana. Louzán fíxose con 90 votos fronte aos 43 que colleitou o valenciano, 4 en branco e un nulo. Rafael Louzán é presidente da Federación Galega de Fútbol dende 2014, despois da suspensión de Luis Rubiales por parte da FIFA no verán de 2023 e tralo paso de Pedro Rocha, o ribadumiense decidiu dar un paso á fronte co obxectivo de devolverlle a estabilidade á institución. Pero ese semella un obxectivo difícil de conseguir pola súa condena por prevaricación na súa etapa á fronte da Deputación de Pontevedra polo caso da construción dun campo de herba artificial en Moraña. Dende 2022 está condenado a 7 anos de inhabilitación para cargo público, unha medida que non se fixo efectiva porque presentou un recurso no Tribunal Supremo que foi admitido a trámite. Louzán confía en conseguir a absolución, unha decisión que a Xustiza tomará o 5 de febreiro do ano que ven. Ademais, tanto el como o seu entorno entenden que en tal caso esa inhabilitación refírese a cargo público e que a Federación Española de Fútbol é unha entidade privada, un argumento que chocaría coa nova orde ministerial e os estatutos federativos, porque o Consello Superior de Deportes, dependente do Goberno Central, ten intención tamén de levar unha denuncia ao Tribunal Administrativo do Deporte porque entende Louzán está a incumprir os estatutos federativos. Así que a vitoria de Louzán polo de agora ten un certo tinte provisional ata que a Xustiza ditamine a comezos de febreiro. O alcalde de Caldas deixará nos vindeiros días o bastón de mando do municipio. Así o anunciou hoxe Juan Manuel Rey nunha entrevista en Radio Arosa. Fixo precisamente no día no que se fan 18 anos dende a súa chegada ao cargo. Rey explicou que se trata dunha renuncia voluntaria. Xa hai uns meses adiantara a necesidade de dar cabida a novos proxectos e liderados. Todo apunta a que tras a marcha de Juan Manuel Rey será o número 2 da candidatura socialista, Jacobo Pérez Gulín, quen se converta no novo alcalde de Caldas de Reis. Bueno, pois coincidindo con este anuncio, o aínda alcalde de Caldas protagonizou o que será un dos seus últimos actos como rexedor. Juan Manuel Rey acompañou o subdelegado do Goberno na visita que realizou hoxe o municipio. Abel Losada coñeceu sobre o terreo o proxecto impulsado dende o Concello para recuperar a súa carballeira. A iniciativa conta cunha achega de 1,4 millóns de euros do Goberno Central, financiada con fondos europeos Next Generation, unha aposta dixo polo desenvolvemento turístico e cultural. O Concello de Caldas abordará a recuperación da carballeira e do xardín botánico. Farao cunha achega concedida polo Estado e financiada con fondos europeos Next Generation. O municipio recibirá 1,45 millóns de euros no marco do programa de mellora da competitividade e dinamización do patrimonio histórico con uso turístico. Facemos coincidir o día hoxe porque para min é un día emblemático. Hoxe fai 18 anos que son alcalde. E, polo tanto, pois, queríamoslo celebrar con un feito moi reseñable, tanto en cuanto a cifras que son moi significativas como o que vai a ter de transformador. Hoxe visitou a carballeira o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Abel Losada estivo acompañado polo alcalde e por outros membros do Goberno e polo enxeñeiro agrónomo redactor do proxecto. Sobre o terreo destacou a importancia destas achegas. Eu creo que aproveitar os recursos de carácter histórico, cultural para o turismo, pois é un elemento central. É un elemento central, ademais, no caso de Caldas, pois un paso importante polo Camiño de Santiago e que probablemente, ademais, no ámbito da provincia, pois vai permitindo reequilibrar a provincia. Había no conxunto da comunidade autónoma pois un peso abrumador de Santiago como referente histórico turístico e eu creo que é moi importante ir pois descentralizando. O proxecto inclúe actuacións para recuperar a riqueza botánica e mellorar o patrimonio, a funcionalidade e a estética do espazo. Así eliminaránse especies invasoras e exemplares en mal estado, repararánse os elementos deteriorados, melloraránse o alumeado e o saneamento, restauraránse os camiños e recolocaránse diferentes especies. Poner en valor todos los elementos vegetales actuales, sobre todo los arbóreos, y se van a complementar recuperando un poco la filosofía de diseño de jardín romántico y paisajístico inglés de la zona del Botánico,
La carballeira racionalizada, obviamente, con sus hileras reconstruidas, y también la parte vinculada al Parque de los Llorones. Ello, obviamente, va acompañado de diferentes propuestas vinculadas a infraestructuras, a pavimentos, riegos, drenajes, alumbrado, etc. Durante o acto de presentación da intervención plantáronse de modo simbólico 3 exemplares de carballo. E máis asuntos, saltan as alarmas no deporte galego tras a agresión producida onte en Sanxenxo. Foi nun partido de balonmán da categoría cadete feminina entre o Sanxenxo Balonmán e o BM Rasoeiro do Grove, que se xogaba no pabillón de Vilalonga. Durante o encontro, un espectador familiar dunha xogadora do equipo meco empuxou un afeccionado de avanzada idade que resultou ser o avó do árbitro. O home de preto de 70 anos sufriu unha fractura craneal e tivo que ser trasladado de urxencia ao hospital para unha intervención cirúrxica. A Federación Galega de Balonmán emitiu un comunicado de condena do que cualificou como lamentables actos de violencia. Ademais, a Secretaría Xeral pro Deporte convocou unha xuntanza extraordinaria da Comisión Galega de Control da Violencia. Será este martes cun único punto na orde do día, abordar os feitos acontecidos esta fin de semana en Sanxenxo. A primeira edición da Feira do Comercio de Outes foi todo un éxito. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Coñecer de xeito inmediato a calidade das augas das nosas rías e controlar os produtos do mar son dous dos obxectivos do INTECMAR, o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño de Galicia. Ata as súas instalacións en Vilaxoán chegan a diario dúcias de mostras de todo tipo, de auga ou de recursos marisqueiros para seren analizados. Para iso, o INTECMAR conta cunha ampla rede de captación de mostraxes a través de barcos ou coa colaboración das diferentes confrarías de pescadores. Son as 8 da mañá e dende o porto de Portonovo emprende o seu camiño esta embarcación á procura de mostras pro INTECMAR, o Instituto Tecnolóxico pro Control do Medio Mariño de Galicia con base en Vilaxoán, unha tarefa semanal repartida por todas as áreas productoras de Galicia. Si falamos das mostras de recollidas a través de embarcación, pois temos unha mostraxe de 43 estacións oceanográficas, é dicir, son estacións coordenadas que están situadas no medio do océano, preto das principais zonas de produción de moluscos en batea, e se mostrean con carácter xeral unha vez a semana. Nesta mostraxe recóllense datos de variables físico-químicas. Se trata de unha serie de sensores que están acoplados nunha estructura que vai baixando lentamente ao longo da columna de agua e vai tomando datos de temperatura, de salinidade, de pH, de transmitancia, de presión, de oxígeno disolto. Ademais, aproveitase para recoller mostras de auga. Se recolle un testigo do que é a columna de auga, as diferentes profundidades, e logo con eses diferentes transectos pois se van traspasando mostras aos diferentes tubos, ben sexa tubos de plástico ou tubos de vidrio, para o correspondente análise posterior. Estas mostraxes a través de embarcacións fanse nas rías de Vigo, Pontevedra, Arousa, Muros, Noia e Ares Betanzos. No resto de zonas tamén se toman mostras grazas á colaboración das confrarías, sumando as 43 estacións oceanográficas, unha serie de 16 estacións costeiras e 7 estacións automáticas. Son mostras que recollen eles tamén con carácter xeral o luns ou martes de cada semana e nos chegan por servicio de mensaxería ou INTECMAR e aquí son recepcionadas e enviadas aos diferentes laboratorios. Con todo isto, INTECMAR obtén información actualizada sobre cuestións medioambientais e de interese para os sectores productivos, por exemplo, datos sobre os nutrientes ou información sobre o coñecido popularmente como mareas vermellas. É unha información moi útil e, de feito, a medida que se van contando as mostras, é unha información que diariamente se vai actualizando e semanalmente se transmite de unha maneira moi visual nuns diagramas que chamamos de episodios algales nocivos, é dicir, con un diagrama de bolas, con un código de tamaño de bolas e de cores, pois se identifica claramente cales son as especies tóxicas que están tendo máis impacto na ría. Ademais, no INTECMAR tamén se toman mostras de moluscos tamén chegados de toda Galicia. Cada ano reciben aquí entre 7.000 e 10.000 exemplares para ser analizados. Unha parte importante que veñen de cofradías, diversas cofradías da costa de Galega, e se concretan en especies de moluscos bivalvos, berberecho, ameixa, navalla, etc. E despois hai outra parte que estemos con
dedicada á mostraxe de mesión de batea, con personal propio que vai todos os días a distintos polígonos bateeiros a recoller mostras en determinadas bateas de control. Neste momento acaban de entrar no Intecmar varias mostras chegadas das confrarías, distribuíndoas despois polos diferentes laboratorios do centro. As mostras teñen distintos destinos, porque as unidades analíticas no Intecmar son variadas e van desde o análisis que é máis coñecido, quizá o de biotoxinas mariñas, pero tamén outras unidades de control de microbiolóxicos, non? A calidade microbiolóxica dos moluscos, despois os contaminantes metálicos, organoclorados, hidrocarburos, e hai unha parte tamén de análisis de patoloxías de moluscos. Con estas mostraxes garántese a calidade do produto que chegará ao consumidor. O análisis das mostras o que nos está garantizando é que o produto que sale ao mercado que teña unhas totales garantías para o consumidor, que non teña biotoxina, que non teña unha carga microbiolóxica importante ou de outros contaminantes químicos, e por eso o sector ten unha garantía tamén de que o seu produto está ben controlado e o consumidor pois que está consumindo algo con total garantía para a súa saúde. As análises diarias tamén se poden consultar na internet. Ademais, cando algún dos resultados é positivo, dende aquí lánzanse as alertas que se traducen logo no peche daquelas zonas afectadas, garantindo que ese produto non vai ser extraído. Continuamos con outros asuntos. A Concellería de Medio Ambiente de Porto do Son organiza este martes unha xornada gratuita de recollida de voluminosos. Baixo o lema "O noso pobo, o noso fogar", Coidémolo anima a veciñanza a participar implicándose no compromiso coa reciclaxe e o medio ambiente. Os interesados tan só teñen que chamar previamente os teléfonos 881 98 85 50 ou 881 98 71 75 para comunicar a rúa onde deixarán os seus residuos. Deberán estar debidamente depositados á beira dos colectores. Seguimos con máis cousas. Vaya éxito o do partido de fútbol disputado onte en Boiro, que enfrontou a Garda Civil Securas. Os dous colectivos vestíronse de curto por unha boa causa: recadar fondos en favor de Cáritas. Aínda que a fe move montañas e a axuda divina tamén conta, non meten goles. E o equipo da Garda Civil, física e técnicamente mellor preparado, levouse finalmente a victoria, superando a formación dos curas por un contundente 5-2. O resultado era o de menos, e o verdadeiramente importante era a causa: recadar o máximo de fondos posibles para Cáritas. E iso conseguiuse. O campo de Vistalegre quedouse pequeno, coas gradas e os arredores do terreo de xogo totalmente abarrotados, cumprindo todas as expectativas que un choque deste calado merece. Foron en total uns 4.500 euros de recadación, que a entidade parroquial destinará a axudar a aquelas familias do municipio que máis o precisan. Tamén asistiu ao encontro o alcalde Xosé Ramón Romero, encargado de realizar o saque de honra ao inicio do choque. De seguro que os curas buscarán agora a revancha de cara ao vindeiro encontro, que vendo o resultado todo fai pensar que o haberá. E 130 persoas participaron esta fin de semana na andaina solidaria de Lousame. Os fondos recadados mediante as inscripcións, preto de 800 euros, irán destinados íntegramente aos damnificados pola Dina de Valencia. Ademais de colaborar cunha boa causa, os participantes gozaron dunha xornada de paseo pola natureza. O frío non foi impedimento para que percorrera unha distancia de 8 km con saída dende o Monte Iroite ata a Capela da Nosa Señora da Gorgosa en Camboño. Ali instalaron o Belén de Cumes e repuxeron forzas cunha chocolatada amenizada polas panxoliñas de chiña. O musical A Raíña do Xeo recalou esta fin de semana en Ribeira, facendo as delicias do numeroso público que se desprazou ata o novo auditorio. O espectáculo colgou o cartel de completo nas dúas sesións, nas que, ademais de levar á escena os personaxes da película Frozen, fixeron un repaso dos temas máis coñecidos de outros títulos de Disney. Malia que os asistentes quedaron encantados, especialmente os máis cativos, que tiveron ocasión de fotografarse con Elsa, Anna e Olaf, algúns destacaron os problemas de son en certos momentos da función que impediron escoitar a totalidade das cancións.
E como é tradición por estas datas próximas ao Nadal, son moitas as entidades que celebran os seus festivais. É o caso das asociacións de música e danza tradicional Vai de Roda de Rianxo e Arrancadeira da Pobra, que celebraron esta fin de semana os seus concertos con gran éxito de público. O Auditorio Municipal de Rianxo quedouse pequeno unha vez máis para acoller o Festival de Nadal da Asociación de Música e Danza Tradicional Vai de Roda. Para o desenvolvemento da actividade xa unha habitual destas datas, a asociación contou coa colaboración do Concello e tamén da Deputación da Coruña. Sobre o escenario pasaron preto dun 100 de persoas, incluindo a Escola de Baile Tradicional e o Grupo de Música. A maioría das pezas gardaban relación cunha temática propia da época navideña, aínda que se incluíron tamén outras que forman parte xa do seu repertorio habitual. Na Pobra tamén se celebrou o Festival de Nadal de Arrancadeira. Foi no Teatro Cineelma. A cita tiña ademais un carácter especial, xa que este ano a asociación dedicada á música e ao baile tradicional cumpriu o seu 10º aniversario. O festival foi na súa totalidade dedicado ao folclore galego, con diversas actuacións dos grupos da propia entidade. Para a realización do festival, Arrancadeira contou tamén coa colaboración do Tecido Comercial e o Estaleiro da Vila, así como tamén con varios organismos públicos, como é o caso do Concello e a Deputación da Coruña. E a primeira edición da Feira do Comercio de Outes foi todo un éxito. Preto de 40 comerciantes sumáronse a esta iniciativa que se puxo en marcha por vez primeira este Nadal para dinamizar as vendas e atraer visitantes á localidade. Foron moitos os que aproveitaron esta cita que se desenvolveu durante toda a fin de semana na Praza do Bosque para mercar os seus agasallos. A feira contou ademais con animación de rúa, espectáculos musicais e a visita de Papá Noel que atendeu as peticións dos máis pequenos. A boa acollida desta primeira edición supón un incentivo para o Concello e comerciantes que pensan en darlle continuidade de cara aos vindeiros anos. Ribadumia xa está metida de cheo no Nadal. O municipio xa acolleu varias citas da súa programación para estas festas, pero ten por diante outras moitas. Unha delas é o Carnadal, na que convidan a toda a veciñanza a disfrazarse. Vai ser este venres a partir das 5:30 da tarde. Este ano, ademais, a cita vai incluir unha exposición de coches decorados de Nadal da man da Asociación Salnés Racing e tamén a visita de Papá Noel. No Carnadal tamén van recoller alimentos, unha iniciativa que se suma á recollida de xoguetes que xa está en marcha no Concello. Este venres tamén vai ter lugar no auditorio un concerto a cargo da Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia. Neste caso tamén se van recoller doazóns para Cáritas. A programación inclúe tamén outras propostas como a tradicional cabalgata de Reis, unha actuación do Ballet Galicia ou un contacontos da man de Paco Nogueiras, neste caso o día 26 de decembro. O día 26 vai haber un contacontos que son os contos acentos de Paco Nogueiras para afondar na normalización da nosa lingua dentro das primeiras idades, con contacontos cheo de historias e acompañamento musical. É moi importante para nós, sí, é certo, esa lingua galega, non? E poder defendela, e que o Nadal tamén de alguma maneira tamén que nos sirva, que nos axude precisamente a poder expandir un pouco máis o que pode ser a normalización. Empezamos sobre las 5:30 con unha exposición de coches decorados con motivo del Nadal, con la asociación Racing, ¿no? Sí, Racing vienen a colaborar también con nosotros, van a recoger alimentos y después a las 6 vendrá Papá Noel aquí a la plaza del Concello para que estén todos los niños con él. 6:30 nos tocaría a nosotros, a Lampa. Haremos varios obradoiros con los niños, pedimos que se anoten al teléfono de Lampa. Non sempre hai un xoguete nas casas e gracias a estas iniciativas que xa levamos, xa uns cuantos anos, 4 ou 5 anos ben entrados en colaboración cos comerciantes, pais de alumnos que teñen xoguetes nas casas e os traen, é dicir, vamos todos collidos un poquinho da man para que isto salga adiante. A parroquia de San Salvador, no Concello de Meis, súmase o éxito das aldeas de Nadal. Desde esta fin de semana xa contan coa súa propia na contorna da Casa da Cultura. A iluminación prendeuse este domingo e celebrouse como manda o frío desta época, cunha chocolatada organizada pola Asociación de Mulleres Rurais O Marco. A iniciativa deste colectivo conta coa colaboración da comunidade de Montes de San Salvador.
E a película Charlie e a fábrica de chocolate inspira este ano a decoración de Nadal do Concello de Poio. O Concello repite este ano as aldeas de Nadal. Son 7 repartidas nas diferentes parroquias do municipio a modo de puntos de encontro para a veciñanza. Ademais da decoración están previstas diferentes actividades e obradoiros para todos os públicos. Esta proposta complétase coa de Poio Máxico, a carpa instalada na seca. Durante todo o Nadal neste punto desenvolveránse actuacións contando ademais con zona de xogos. Acollera, por exemplo, o espectáculo de maxia Magic Space de Pedro Volta o día 25 e os populares Cantafuego con Tallarín, un mundo mágico o día 2 de xaneiro. Todas serán a partir das 6 da tarde. Así, con Nadal desta volta dende o Concello de Poio, poñemos hoxe o punto final ás 9.